Os nenos e nenas de segundo A e de segundo B imos a ensinar a diferencia de como comemos aquí e como comemos no noso deserto. Sempre lavamos as mans antes e despois de comer, pero é a outra persoa a que nos bota a auga, porque é máis puro. Sempre lavamos as mans antes e despois de comer, pero no baño sós. Non usamos mesas, sentamos no chan sobre alfombras. Sempre sentamos á mesa para comer e tamén temos cadeiras. Tampouco usamos servilletas para limpar a boca e máis as mans. Usamos panos de mesa para limpar as mans e máis a boca da graxa. Todos comemos do mesmo prato, que é unha gran fonte. Facémolo ca man dereita, por respeto e pureza. Cada un ten o seu prato para servirse da fuente e tamén cada o seu cuberto. É de mala educación comer algunhas comidas con así. Cando acabamos de comer por educación, estamos ben forte para indicar que quedamos ben fartos. Educar, en público é moi mala educación na nosa cultura, é unha porcallada.